Xa sabedes que o breve, o bo si breve, dúas veces bo. Nada, estamos aquí hoxe, antes nos apuntaban que podíamos telo presentado onte, que foi aproveitando o Día do Libro, pero nos non necesitamos referencias. O Florencio Delgado Gurriarán é xa unha referencia aquí na comarca e, polo tanto, un día como hoxe estupendo de sol. O que vimos a presentar é a sexta edición do Premio de Poesía Florencio Delgado Gurriarán, un premio que viu a luz alá polo ano 2018, xa choveu, e con unha pandemia de por medio que non foi pouco. Dende hoxe ata o día 29 de xuño queda aberto o prazo para a presentación de aquelas obras ou poemas, lóxicamente todas delas inéditas, e como único requisito é que a obra ten que estar escrita en galego, como digo, e repito, outra vez inédita, que aí anda facendo por aí moitos estragos, e a extensión dos poemas pode variar entre os 15 versos, perdón, que non poemas, entre os 15 e os 50 versos. Este proxecto, por suposto, hai que darle as grazas á Deputación de Ourense, que como institución que naceu case co proxecto e que continúa tamén coa fundación. Sen eles, pois seguramente moitas das actividades que faremos e que se farán a través desta fundación non sería posible. Alá polo mes de setembro, que parece o poema e a canción de Anxo Rei, polo mes de setembro, non sei a que vos recorda iso. Alá polo día 10 presentaremos os 3 finalistas e despois xa o día 20 faremos a gran gala de entrega de premios aquí no Teatro Lauro do Barco. Recordar que o Premio de Poesía Florencio Delgado Gurriarán é un dos máis importantes de Galicia e ten un premio único de 3.000 euros, que non todos os que hai son de esa cuantía, e, polo tanto, nós quixemos entrar pola porta grande xa dende os inicios. En a primeira edición do premio este xa foi de esa cuantía, os 3.000 euros, que é para pensalo, é para pensalo. Animádevos e animade a xente a que participe.